O Consello da Xunta deixou hoxe 4 grandes anuncios en materia económica, sanitaria, social e tecnolóxica. O presidente Alfonso Rueda e membros do Goberno galego detallaron as novas medidas que marcarán os próximos meses. Galicia podería contar cun valor mineiro de ata 45.000 millóns de euros grazas á presenza de 18 das 34 materias críticas identificadas pola Unión Europea. Así o revelou un estudo elaborado pola Universidade de Santiago e presentado hoxe por Alfonso Rueda, quen destacou que Galicia rexistra unha das maiores concentracións de minerais críticos de toda Europa Occidental. O estudio revela que o valor mineiro en Galicia pode chegar aos 45.000 millóns de euros, porque a nosa comunidade de Galicia rexistra unha das concentracións máis significativas, máis numerosas, máis valiosas de minerais críticos en todo o continente europeo e, dende logo, na parte occidental. Este estudio demostra que hai 18 en que en Galicia existen e poden ser explotados 18 dos 34 minerais identificados como críticos pola Unión Europea. É dicir, máis da metade desa identificación que fixe a Unión Europea, eses minerais existen en Galicia. O presidente informou tamén dos avances do cribado sanitario contra a violencia de xénero. No que vai de ano realizáronse máis de 1.300 entrevistas a mulleres en centros de saúde, permitindo detectar 32 casos con risco. O protocolo consiste nunha breve enquisa realizada polo persoal sanitario cando identifica sinais de alerta. O cribado estenderase en 2026, coa implantación da nova historia clínica IANUS 5, mentres continúa reforzándose a rede de centros de crise e apoios ás vítimas. Trátase dunha enquisa protocolizada que se realiza cando os profesionais sanitarios observan algún síntoma que lles poña en alerta, pois, por exemplo, hematomas en diferentes grados de curación, nerviosismos evasivas nas consultas, depresións, atrasos na atención prenatal, unha serie de síntomas que están tamén no protocolo e que poñen alerta aos profesionais sanitarios. O Consello aprobou tamén investir case 60 millóns de euros en novas infraestructuras de atención primaria ao longo de 2026. Con estes fondos iniciaránse as obras dos centros de Muíños e Boborás e continuarán os de Vilagarcía, a Rúa e a Milagrosa, en Lugo, así como tamén se avanzarán os trámites para centros como o de Noia. Durante o ano 2026 mobilízanse 60 millóns de euros para empezar a construción ou atender as anualidades dos centros que xa empezaron a súa construción no ano anterior. Estou falando, o ano que ven empezarán a construción dos centros de saúde dos concellos de Muíños e Boborás, na provincia de Ourense, van supoñer 3 millóns de euros cada un. Imos continuar coas obras de execución xa iniciadas do centro de saúde, novo centro de saúde en Vilagarcía de Arousa, 17,8 millóns de euros en total, dos cales haberá unha partida importante que se executará o ano que ven, o da Milagrosa en Lugo, 3 millóns, ou o centro de saúde da Rúa. E avanzaremos nos trámites, se é posible xa iniciar as obras o ano que ven, para os centros de saúde nos concellos de Barro, Noia, Meis, Teo, Mos e Ponteareas. A última medida anunciada polo Consello é o novo Programa Galego de Intelixencia Artificial 2026-2028, dotado con 54 millóns de euros. O obxectivo é estender o uso da IA á administración, ás empresas e aos servizos públicos. Son 54 millóns de euros e o principal obxectivo, empeza pola propia Xunta de Galicia, que é ampliar os servizos públicos que a Xunta ten internamente, pero tamén os que ofrece a cidadanía, en nos que a inteligencia artificial pode supoñer unha mellora moi importante, un plan moi amplio, un investimento cuantioso, por darlles exemplo de algúns das medidas, obxectivos que queremos cumplir, pois, por exemplo, usar a inteligencia artificial para avaliar datos en tempo real, datos meteorolóxicos, datos morfolóxicos sobre o terreo, para poder anticipar riscos e coordinar mellor os servizos de emerxencia, tanto na faceta preventiva como de intervención, cando se produce algún tipo de suceso que así o demande. Con todo, estas medidas aprobadas pola Xunta contarían cun impacto directo en materias económicas, sanitarias, de igualdade e de modernización tecnolóxica.